¿Cómo es posible? ¿Cómo é posible? Como é posible que no canto de comunidades de vecinos os castrexos falaran de clans? De clans. Claro, cando falamos de clans, fan referencia ao tipo de agrupación que tiñan. Entón, pareceme que se refiren a grupos familiares, un conxunto de familias ou varias familias. Clans creo que refirense a eso. Iso das tribus non de sitios moi lonxanos? Como? Iso das tribus non de sitios moi lonxanos? As tribus creo que se refiren a conxuntos máis grandes de poboación. Os clans eran máis pequenos, eran familiares, e as tribus, pois digamos que eran un conxunto de povos que se xuntaban. Esa é a diferencia. A diferencia son o tamaño, a tribu é máis grande e o clan é máis pequeno. Que no canto de comunidades de vecinos os castrexos falaran de clans? Creo que es porque un clan incluye más que la familia relacionada con la sangre. Entonces es cualquier persona. As tribus non de sitios moi lonxanos? No tengo ni idea. Como é posible que no canto de comunidades de vecinos os castrexos falaran de clans? Que no canto os castrexos falaban de tribus. Iso das tribus non de sitios moi lonxanos? Na época dos castrexos a base do pobo era buenia ou familia, normalmente moi extensa. As familias vivían na mesma casa ou en pallozas, que estaba gobernada por un tijernos. O conxunto de varias familias formado por un antecesor común formaba o hueco ou clan. O xefe do clan era o corono. Os clans xuntábanse formando tribus. Unha tribu era un pequeno estado rexido por un rix ou príncipe. Unha agrupación de tribus formaba unha federación que se reunían no Soinacoi. Sobre todos os coronos e xefes da tribu mandaba o rix, que adoitaba acceder ao seu cargo por o seu propio poder ou polo apoio da maioría dos clans. O título de rix non se herdaba, mas os aspirantes adoitaban pertencer a familias influentes. Para que un candidato puidera chegar a ser rix, tiña que ser ratificado en asamblea polos coronos. Baixo o rix e os coronos estaban os turbedes, que eran sacerdotes e sacerdotisas que se encargaban de rituais e ofrendas aos deuses. Tamén practicaban a adivinación e curaban os males a xunta. Había tamén grupos de homes armados organizados en cofradías. Dedicábanse a facer a guerra e defender o territorio teuta. Cada cofradía tiña un xefe, habitualmente un nobre da familia do rix. Despois estaban os xefes dos clans con certo poder decisorio nas asambleas. E por debaixo deles os artesáns de homes e mulleres libres. Na meirande parte deles traballaban aforados as terras do corono. E por último estaban os servos, que non posuían nada de seu e traballaban a cambio de comida e teito. Na actualidade podemos falar de familias cando nos referimos a un conxunto de persoas unidos por lazos directos de parentesco. Un clan está constituído por varias familias de orixe común. Unha tribu e un grupo de familias, todas eles procedentes de antepasados comuns, viven baixo a autoridade do mesmo xefe. Unha federación e unha agrupación de persoas nun único estado, aunque conservando certa autonomía.